Continuamos coas proposicións non de lei, neste caso do Grupo Parlamentario do Bloque Nacionalista Galego, por iniciativa de don José Manuel Golpe Acuña e 2 deputados e deputadas máis, sobre accións que debe levar a cabo o Goberno galego respecto á xestión en Galicia do Fondo de Transición Xusta. A esta proposición non de lei presentouse unha emenda por parte do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia por iniciativa de dona Patricia Iglesias Rei. Para defender a proposición e por tempo de 8 minutos ten a palabra o señor Golpe. Grazas, Presidenta. Bo día a todas e a todos. Quero comenzar a miña intervención saludando as convidadas e convidados do Bloque Nacionalista Galego que hoxe non nos poden acompañar na tribuna de invitados. Alcaldes, alcaldesas, portavoces municipais, benvidos a este Parlamento e que saibades que estades na sala Domingo Fontán en vez de estar onde vos corresponde nunha decisión arbitraria da Presidencia deste Parlamento nunha clara intención de amordazar a oposición parlamentaria. Xa falamos o pasado 25 de febreiro do Fondo de Transición Xusta neste Parlamento. Nesa ocasión, unha iniciativa do Partido Socialista pedía que se axilizara a posta en marcha dos fondos da Xunta a respecto da transición xusta. Pouco éxito tivo esa iniciativa, o Partido Popular escudeuse en que todo estaba xa en marcha, todo estaba rodado, pero non damos crédito a esta afirmación, sobre todo cunha falta de proactividade no Diario Oficial de Galicia palmaria, non? Hoxe vimos de falar, unha vez máis, destes fondos de transición xusta, pero como se reparten dentro do territorio ou máis ben, como non se reparten. E quero dar lectura a un documento, ou un extracto dun documento que elaborou a Xunta en xuño de 2023, Fondo de Transición Xusta, a situación do programa, onde se dice textualmente que a Comisión Europea crea este mecanismo de transición xusta como ferramenta clave para garantir a transición cara a unha economía climáticamente neutral e que ocorra de maneira xusta. Este mecanismo asegurarase de que as comunidades afectadas, autoridades locais ou interlocutores sociais e as organizacións non gubernamentais estén involucradas no desenrolo destes fondos. Queda moito por facer ao respecto. Enuméranse como obxectivos da transición xusta mitigar os efectos negativos da transición climática prestando apoio aos territorios máis prexudicados e aos traballadores afectados e promover unha transición socioeconómica equilibrada. Compre dicir que este programa foi aprobada por unha decisión da Comisión Europea do 20 de decembro de 2022, logo da elaboración deste programa por parte do Estado en colaboración coas comunidades autónomas afectadas e que a súa aplicación vai dende o ano 2021 ao 2027. O marco normativo comunitario aplicable a estes fondos europeos estruturais e de investimento no período referido, no período 21-27, está constituído basicamente por o Regulamento 1060 do Parlamento Europeo do Consello de 24 de xuño de 2021, pola que se establecen disposicións comúns relativas, entre outros, ao Fondo de Transición Xusta. Este regulamento recolle no seu artigo 63.1 e define que a subvencionalidade do gasto determínase baseándose nas normas que os propios fondos establezcan, nas normas específicas. E recollendo este precepto, o Ministerio de Facenda aproba a Orde HFP 1414-27 de decembro, pola que se aproban normas sobre os gastos subvencionables dos programas de fondos europeos de transición xusta. A cantidade asignada do Fondo de Transición Xusta para Galiza foi duns 111 millóns de euros, un 12,8% do total, como xa se dixo no pasado pleno, moi por debaixo do que deberá corresponder atendendo aos criterios de emprego destruído. Os obxectivos e actividades que figuran no programa do Fondo de Transición Xusta 21-27, que no relativo ao ámbito territorial das axudas subliña, e leo textualmente: especial atención aos concellos de transición xusta que se establecerán nos protocolos de actuación dos convenios de transición xusta da Galiza, de Meirama e As Pontes. Nomeadamente son 5 concellos, no caso da primeira zona de transición xusta, Carral, Cerceda, Laracha, Ordes e Tordoia, e 14 no segundo, Cabanas, a Capela, Cerdido, Ferrol, Mañón, Moeche, Monfero, Muras, Ortigueira, As Pontes, San Sadurriño, Somozas, Vilalba e Xermade. Nos orzamentos da Xunta para o presente ano, para o 2025, figuran uns 54,7 millóns de euros dos fondos de transición xusta xestionados na súa maioría pola Consellería de Industria a través do IGAPE e a través do INEGA, e menor cuantía pola Consellería de Emprego. Na actualidade,
a Consellería de Industria ten abertas distintas convocatorias de mellora da sustentabilidade enerxética para empresas e industrias e instrumentos financeiros para grandes empresas xeradoras de emprego. Ten outras xa pechadas pero sen resolver, o caso das axudas a PEMES, outras xa resoltas como a dos centros digitais e unhas 6 liñas que aínda están pendentes de convocar. Pois ben, nas bases das convocatorias públicas de todas estas axudas non se respecta dito principio de reparto territorial, de atención especial a eses 19 concellos que conforman as dúas zonas de transición xusta, non? Tal como se establece no programa, tal como se recolle en dito programa. No mellor dos casos, pondérase positivamente con 10 puntos sobre 100 ou 5 sobre 103. E o máis grave de todo isto é que hai 3 concellos da provincia de Lugo que quedan excluídos. Muras, Xermade e Vilalba quedan excluídos deste tipo de axudas. No caso da Consellería de Emprego, aínda máis preocupante este reparto, dado que os case 7 millóns de euros do Fondo para a Formación estánse artellando sin convocatoria pública, de forma unilateral, sin información, e o que é máis grave, deixando fora a formación reglada nos concellos de transición xusta. Non hai un solo ciclo de formación profesional relacionado coa transición xusta nas propias zonas de transición xusta. E por isto demandamos da Xunta de Galicia reformule estas convocatorias e discrimine de xeito positivo aos concellos das zonas de transición xusta. En primeiro, na nosa demanda, o que facemos é solicitar a paralización de todas estas actuacións e convocatorias de axudas con cargo aos fondos de transición xusta. E por se teñen pensado achacarnos que isto pode ser alegal ou que esta demanda pode ter efectos retroactivos nocivos, convén puntualizar que estamos solicitando a paralización daquelas convocatorias que non conten cunha resolución en firme para non causar prexuicios a terceiros. E como segundo punto, pedimos a revisión das actuacións e das bases das convocatorias de axudas con cargo aos fondos de transición xusta definidas no protocolo de actuación e que non se excluya a ningún concello e se pondere positivamente aqueles concellos da zona de transición xusta, é dicir, focalizar as accións subvencionables nas zonas de transición xusta. Isto supón cumprir co que di o programa, nada máis ni nada menos. E igual que fixen a primeira demanda, vou poñer a venda antes que a ferida, e vou citar o regulamento 1059 do Parlamento Europeo do Consello de 26 de maio do 23, polo que se establece a nomenclatura común de unidades territoriais estadísticas, as conocidas como NUTS, NUTS. Este regulamento di especificamente no artigo 2.5 que os Estados-membros teñen posibilidade de crear unidades máis detalladas, unidades adicionais a NUT 3, que corresponde ca definición de provincia, que é a que se agarra a Xunta de Galicia para artellar estas axudas. É dicir, que sin dar de lado as definicións de NUTs, sí que podemos chegar á definición de concello. Só fai falta vontade para facelo. E vou citar un par de ordes ministeriais que si recollen este precepto e que focalizan as axudas aos concellos da zona de transición xusta, que son a Orden TEZ 1476 do 2021 e a Orden TEZ 1239 do 2022. Mesmo a Diputación da Coruña, señorías do Partido Popular, Diputación da Coruña, cogobernada por Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, sacou pasado 11 de febreiro 4 convocatorias do Plan de Emprego Local destinadas á promoción do emprego autónomo, á promoción de pequenas empresas e ao fomento emprendedor, que puntúa positivamente a creación de emprego nas zonas de transición xusta. É dicir, poñemos de manifesto con isto que incluso fora da propia xestión dos fondos de transición xusta, se existe vontade, pódese facer. Isto non é máis que un problema de impericia na xestión da Xunta de Galicia, ten unha solución rápida e efectiva. Por tanto, compre parar, dar marcha atrás para non seguir cometendo unha discriminación cos concellos que sufriron o peche das centrais térmicas e, sobre todo, con aqueles que se excluen palmariamente das convocatorias. Agardamos, señorías, velos no consenso. Nada máis e moitas grazas. Moitas gracias. Quenda do Grupo Parlamentario dos Socialistas de Galicia, ten a palabra a señora Iglesias.
Grazas, Presidenta. Bos días a todos e a todas. En nome da nosa compañeira Paloma Castro, gracias aos grupos representados en este Parlamento polas condolencias que se manifestaron. Aplaudimos, evidentemente, que o BNG se sume e copie con matizacións a nosa iniciativa do Fondo de Transición Xusta debatida no anterior pleno e que contou co apoio do BNG, que agradecemos. Señorías do grupo da oposición, o normal é que sexan coincidentes as nosas reivindicacións. Temos que, evidentemente, facer que se poña en manifesto polo Goberno galego a inacción e a falta de apoio no meu territorio, que son a comarca de Bergantiños e da Costa da Morte. A política é como un maratón. Eu pretendo exercelo con deportividade. Dito isto, o que digo é que realmente votou en contra o Partido Popular, pero, señor Lorenzo, eu non desalento. Xa sabe que as carballés tamén somos moi temudas. Señorías, xa lle dixen no anterior pleno que os fondos europeos de transición xusta deben ser empregados para mitigar o impacto do cese da actividade de xeración eléctrica de carbón naqueles municipios onde dita actividade incidía de xeito manifesto no promoción do emprego, na dinamización das comarcas destes territorios. O Goberno galego, e coincido tamén co compañeiro do BNG, está a abandonar, eleva 16 anos o Goberno, estes concellos, incluídas as dúas zonas afectadas polo peche das centrais do carbón en As Pontes e en Cerceda. Concellos que están claramente delimitados e figuran no anexo dos dous convenios que asinou a Xunta de Galicia, a Consellería de Economía e Industria, co Instituto de Transición Xusta e coa FEN en novembro de 2021. E como dicía tamén o compañeiro do BNG, pois no convenio de Meirama inclúense no anexo 5 municipios: Carral, Cerceda, Laracha, Ordes e Tordoia. E na de Transición das Pontes, 14 municipios, 11 da provincia da Coruña: Cabanas, A Capela, Certido, Ferrol, Mañón, Moeche, Monfero, Ortigueira, As Pontes, San Sadurniño e Somozas, e 3 municipios da provincia de Lugo: Muras, Vilalba e Xermade. E falo sen reservas de abandono do Goberno galego dos concellos afectados polas dúas zonas de transición xusta. Por qué? Por 3 motivos moi clariños. O primeiro, ineficiencia e retraso manifesto da Xunta de Galicia en convocar as axudas con cargo ao Fondo Europeo de Transición Xusta, 111 millóns de xestión directa do Goberno galego. O segundo, o abandono por estender estas subvencións a todos os concellos da provincia da Coruña e non só aos concellos que citei e se delimitan nos 2 convenios de transición xusta. E o terceiro motivo, a falta de lealtade institucional manifesta cos concellos cabeceiras das dúas zonas de transición xusta, As Pontes e Cerceda. Pregúntome, señorías, se será porque estes concellos están gobernados por 2 alcaldes socialistas. Responsables da Xunta non se reuniron cos concellos e non foron consultados á hora de deseñar estas liñas de axudas públicas. Simplemente silenciados. Sempre opacidade, sempre falta de transparencia do Goberno galego. A Xunta de Galicia, como sempre digo, non lles pertence, non é da súa propiedade. Ábranse o diálogo, porque bo. Respecto ao retraso da mobilización, como os dicía, fai escasos meses se publicaron no 2025 as principais liñas de axuda que mobilizan, como ben se dixo, sustentabilidade enerxética do INEG, 12,5 millóns de euros, e os empresariais actores a grandes empresas por parte do IGAPE de 37 millóns de euros. Como reitero, os convenios asináronse en novembro do 21 e as convocatorias publicáronse no DOGA fai escasos meses, por tanto, no 2025. Fagan as sumas. E falamos tamén de convocatorias, non de resolución de concesión firmes. E logo, tamén de distintos avatares administrativos, axudas que se declararon desertas, que non contaron con solicitudes, ampliación de prazos por fallar o novo aplicativo de xestores de expedientes administrativos do IGAPE, todo un exemplo de vos xestores. E mira que sempre poñen o gorro de vos xestores, cae polo seu propio peso. E aínda que as comparacións son odiosas, hai que poñer os datos a través do Instituto de Transición Xusta, que é un organismo autónomo que depende do MITECO, o propio MITECO, o Ministerio de Transición Ecolóxica, tamén o IDAB, xa se concederon, por tanto, resolucións de concesión firme axudas a estes concellos afectados polo peche das dúas centrais, 120 millóns de euros, 85,7 millóns en As Pontes e 34,3 millóns en Meirama. En total mobilizarán preto de 534 millóns de investimento. Igualiño
co Goberno da Xunta de Galicia. Como dicía tamén o compañeiro, as órdenes teñen en conta do Ministerio estes criterios de prioridade nos concellos afectados polo peche das centrais e tamén a Diputación da Coruña, como ben mencionou. Asemade tamén, o 26 de decembro do 24, sei convocado no BOE o concurso do nodo de transición xusta de Meirama, que vai liberar 408 megavatios de capacidade, que é imprescindible para que moitos dos proxectos industriais vinculados a estas zonas de transición xusta pois se materialicen ese binomio de transición ecolóxica e industrias sostibles no noso país. E aquí que temos, sempre o digo, pero 80 parques eólicos suspendidos polo Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, de primeira a cuarta potencia en España. Asemade, quero remarcar tamén que entre 2025 e 2027, por ser un fondo de regulamentación europea, teñen que estar feitos todos os despregamentos e investimentos, execución total e proxectos financiados. É dicir, que vamos xa moi tarde por parte das axudas que se convocaron no DOGA fai escasas semanas. E a conclusión que podemos sacar destes datos é que o Goberno galego non diseñou unha estrategia, unha planificación con fitos e obxectivos definidos para unha xestión eficiente desos 111 millóns de euros que, como digo, son de competencia exclusiva da Xunta de Galicia. Eu me pregunto se perderemos de novo o tren. Poderá Rueda botar de novo a culpa a Pedro Sánchez? Como lle pode explicar aos veciños e as veciñas das comarcas afectadas polo peche das centrais de carbón? O segundo motivo que amoso o abandono da axuda é que, evidentemente, esténdese a toda a provincia da Coruña estas axudas que saca unha incongruencia na notificación establecida. E aquí quero remarcar que, supoño que será coñecedor o señor Lorenzo da carta que se enviou polo Concello de Cerceda e polo Concello das Pontes o 24 de outubro de 2024, a señora Lorenzana iba dirixida a directora do IGAP e tamén o secretario xeral de Industria. Seguen esperando a día de hoxe unha resposta, ni siquiera unha resposta telefónica, a ser recibidos os alcaldes. E mira que tanto Juan como Valentín creo que son alcaldes de volta alante, co que se pode falar. E a día de hoxe, como digo, seguen a esperar. Por tanto, sí, apoiaremos a iniciativa do BNG, fixemos unha emenda modificativa únicamente para matizar que en vez de paralización e anulación das resolucións que non conten, das resolucións que non sexan firmes das subvencións públicas, pois modificación das bases reguladoras para, en certo modo, posibilitar xurídicamente esa facilidade por parte da Xunta de Galicia. Claro que se poden paralizar e modificar as bases reguladoras. De feito, está prevista modificación nas propias bases publicadas. En definitiva, as socialistas galegas pedimos que o Goberno galego rectifique e non abandone as dúas zonas afectadas polo peche das centrais de carbón de As Pontes e Meirama. Cumpran coa finalidade do Fondo Europeo, que está moi marcado, e que a transición nestas zonas sexa verde, sexa xusta, sexa social e competitiva. Escoiten, gobernen e xestionen de maneira eficiente. Nada máis, moitas grazas. Moitas gracias. Comunícame o voceiro do Grupo Parlamentario Mixto que renuncia a súa intervención e pasamos entón á intervención do Grupo Parlamentario Popular, dándolle a palabra ao señor Lorenzo. Moi bo día a todos, grazas, presidenta. Miren, señorías, ou se condena ou non se condena. Ou se condena ou non se condena. Pero que hoxe aquí só non condearon, sino que tamén chegaron a xustificar, en certo modo, os ataques a Ángeles Vázquez, a señora Ayuso. Aquí xa é unha máis a sumar, logo dos ataques que se fixeron en este mesmo hemiciclo a conselleira de Medio Rural, e incluso nalgúnha comisión a miña compañeira Nicole Grueira tachándoa de incompetente. Basta xa, señores do Bloque, de repartir carnés de bos e de malos galegos. Basta xa de repartir carnés de boas e malas mulleres, de boas e malas feministas. E o que é peor, logo, cando veñen aquí e ven que perden os debates, non tardan nin un segundo en victimizarse. Algo que fai a señora Pontón cada vez que perde un debate. É dicir, cada 15 días
na sesión de control. Grazas. Foi un goberno socialista o que executou o peche das centrais térmicas en Galicia. E fixo, señora Iglesias, sen antes plantexar ningunha alternativa que minimizase o impacto destes peches. Foi a señora Teresa Rivera, esa que aquí, en España, se esmeraba en pechar as centrales nucleares e agora que está en Europa, artella fondos para o mantemento das mesmas, porque as considera imprescindibles para unha transición que fose o menos lesiva posible. Este é o comezo da situación de risco na que se atopan as zonas afectadas das que hoxe debatimos. Comezaron a casa polo tellado, señora Iglesias, e agora Galicia está a sufrir as consecuencias de decisións precipitadas no marco dunha transición inxusta que agora enmendan, pero fano tarde e fano mal. O Fondo de Transición Xusta é un instrumento financiero no ámbito da política de cohesión, cuxo obxectivo é prestar apoio aos territorios que enfrontan os retos socioeconómicos graves derivados do proceso de transición cara á neutralidade climática marcada daqui ao ano 2050 e evitar así o aumento das disparidades rexionais. Este fondo conta cun orzamento global de 17.500 millóns de euros para o período 21-27. Execútase mediante regras de xestión compartida, o cal implica unha estreita cooperación coas autoridades nacionais, rexionais e locais. Todo isto co fin de acceder ao apoio deste fondo, polo cal os membros estados teñen que presentar plans territoriales de transición xusta. Estes plans indicarán así mesmo as áreas concretas de intervención, baseándose nas repercusións económicas e sociais derivadas da transición. A tradución deste fondo en España realizouse a través do Programa de Transición Justa de España, que inclúe o Plan Territorial de Transición Justa. Polo cal España recibía 868 millóns de euros do Fondo Europeo. Este orzamento recalará nos territorios elixibles de 6 comunidades autónomas afectadas polo peche de minas de carbón e centrais térmicas de carbón, entre os que, como sabemos, está Galicia. A repartición baseada nos mesmos criterios que utilizou a Comisión Europea para distribuir o fondo foi así nos diferentes Estados membros. A nosa comunidade, Galicia, concretamente a provincia da Coruña, é beneficiaria de algo máis de 111 millóns de euros. E digo ben, a provincia da Coruña, porque o programa de axudas titulado Programa del Fondo de Transición Justa de España 21-27 foi deseñado polo Instituto de Transición Justa, órgano dependente do MITECO, e aprobado pola decisión da Comisión Europea, como ben decía o señor Golpe, o 20 de decembro do ano 22. Un acordo que chegou tarde e chegou mal, porque foi precisamente este acordo o que xerou o problema que vostedes agora apuntan na súa iniciativa. Chega tarde porque este retraso impediu, como xa dixen na PNP dos socialistas do anterior pleno, que as axudas xa se puidesen activar ao longo do ano 2022 e deixan fora tamén as grandes empresas e as instalacións suxeitas ao comercio de dereitos de emisións. E chega mal porque o que rexe o funcionamento dos fondos é neste plan territorial onde se exclúen os 3 concellos da provincia de Lugo, xa mencionados, que si recollen nos convenios aos que vostedes xa fixeron referencia. Explícome. O Plan Territorial de Transición Justa indica as provincias máis afectadas e identifica únicamente a provincia da Coruña, especialmente os municipios máis afectados polo peche das centrais de As Pontes e Meirama. Algo que xerou un impacto de 639 postos de traballo directo, máis 150 empregos do Porto de Ferrol. Ademais, continúa o plan avaliando os retos para a transición para cada un dos territorios. Pero, señorías, unha cousa é o plan territorial e outra ben distinta son os convenios de transición justa. Convenios que Galicia suscribiu en 2 ocasións, sen dotación económica, é dicir, sen financiamento, e asináronse en novembro do ano 2022. Asinaron o MITECO, a vicepresidenta segunda
Vicepresidencia Segunda e Consellería de Economía, Empresa e Innovación da Xunta de Galicia en aquel entón, e tamén a Federación Española de Municipios e Provincias. Delimitábase a 14 municipios da área de As Pontes, onde se incluían 3 concellos afectados da provincia de Lugo, Muras, Vilalba e Xermade, e no caso de Meirama a 5 municipios da provincia da Coruña. En resumo, respecto das súas críticas en relación ao ámbito territorial de reparto dos fondos de transición xusta en Galicia, creo que lles quedou ben claro que ven marcado polo Programa de Fondo de Transición Justa de España 21-27, aprobado pola decisión da Comisión Europea no ano 2022, que establece que o ámbito de ampliación será o da provincia da Coruña. En consecuencia, señorías, as axudas artelladas pola Administración Autonómica non podían facer outra cousa que non fose a de seguir os criterios marcados polo Goberno Central e por Europa. E isto deberían explicar vostedes aos seus alcaldes, tamén aos que non están hoxe aquí, señor Golpe, porque eu lembrolle que hai unhas normas nesta casa. E como di un alcalde que vostede ben coñece, non las hagas, non las temas. O que sí que pode facer o Goberno galego, e así se fai, é favorecer aos concellos máis directamente afectados polo peche das térmicas recollidos nos convenios que acabo de citar. De xeito que, por exemplo, se priorizan concellos como As Pontes ou da Laracha sobre o da Coruña. E vostede tamén o acaba de apuntar agora na súa intervención. Insisto, outra cousa son os convenios de transición xusta que Galicia si asinou xa no ano 2021, pero ningún dos dous tiña asignación económica algunha. Polo tanto, aínda que o das Pontes facía referencia a eses 3 concellos da provincia de Lugo, non é vinculante para que os instrumentos galegos os tiveran en conta. Polo que, aínda que se quixeran incluir estes 3 concellos, non se pode facer. Polo tanto, non podemos apoiar a súa iniciativa, señor Golpe. En este caso, teñolle que engadir que se equivoca na porta a que petar. Xa vou rematando, Presidenta. É difícil de entender, señora Iglesias, recoñezo que non son capaz de entender como pode ser que vostede viñese aquí hai 15 días a este hemiciclo a pedir que se axilizasen as axudas do fondo e hoxe asina unha emenda na que solicita suspender as bases reguladoras dos convenios destas mesmas axudas. A ver se me pode explicar. Vostede está sendo consciente da súa incoherencia? Eu sigo sin entendelo. E o peor de todo é que o BNG apoiouna naquel momento e hoxe volve a pedir eles mesmos o mesmo. Miren, agora que saen renovadísimos do seu congreso, creo que deberían de facer unha profunda reflexión de onde queren levar o seu partido. E digo yo con todo o respeto, así van moi mal, señora Iglesias. Deberían de pasar do discurso aos feitos e desmarcarse, como dixeron esta fin de semana, do BNG. Ten que ir rematando. Xa remato, Presidenta. Pechen esa franquicia sanchista na que están embarcados e eu estou seguro de que lles iría moitísimo mellor e serían quen de frenar esa hemorraxia de votos que están a sufrir nos últimos anos. Señor Golpe, para paralizar e anular as axudas ás empresas galegas non poden contar co Partido Popular. Moitas grazas. Moitas gracias. Peche do autor da proposición. Ten novamente a palabra o señor Golpe. Grazas, Presidenta. Vou empezar por pronunciarme a respecto da emenda do Partido Socialista. Ímola aceptar porque creemos que corrixe un pouco o estilo no que estaba redactado o primeiro punto. Pero ahora permítame, señora Iglesias, que me quite o puñal das costas. Que dicía vostede que lle copiamos. Eu non sei que copia sería, pero quero recordarlle que o único concello da provincia de Lugo que iniciou accións judiciais contra as decisións da Xunta de Galiza que nos tribunais se verán foi o concello de Muras. Que eu sepa, nin Xermade nin Vilalba gobernados polo Partido Socialista fixeron nada. Non sei onde está a copia.
Eso sí, As Pontes e Cerceda envían cartas á Xunta. Sigan vostedes con esa relación epistolar ca Consellería de Industria, a ver se chega algo máis, pero eu creo que pouco fruto lle vai dar. Hai que actuar. O noso alcalde de Muras, Manolo Requeixo, actuou con contundencia, xa ten 2 contenciosos administrativos presentados e todo vai polo bo camiño. Pero por eso demandábamos hoxe aquí paralizar esas órdenes para non ter a necesidade de estar xudicializando as decisións arbitrarias da Xunta de Galiza. E agora permíteme que me dirixa a xente que nos está escoitando na sala Domingo Fontán, para toda a xente que nos escoita da casa. Acaban de ver a intervención do voceiro do Partido Popular, por certo, vai a papelón, señor Lorenzo, eu compadezo. Isto é o que vivimos aquí pleno tras pleno, dá igual o que traigas. Este é un pleno centrado, como ten que ser, no 8M, e aproveitan calquer cousa, calquer moción, calquera pregunta para sacar la condena. Ahora que volva a estar de moda a bachata, imos facer unha composición deste ritmo latino con la condena. E la condena. Esta meira na que nos quere sumerxir, na que nos quere involucrar o Partido Popular, que non leva a nada. Silencio, por favor. Estou no uso da palabra, señor Trenor. Faga o favor de ter respeto. É un papelón, señor Lorenzo, entendo que é un papelón vir aquí e dicir que non se pode facer nada que a culpa de outros. É mentira. Isto ten unha clara intencionalidade. É moi clara. Voulle explicar unha das liñas que está xa artellada, unha das liñas que xa está en funcionamento. Hai 5 millóns de euros destinados á cidade das TIC da Coruña. Non quero aquí ocasionar tensións territoriais, pero iso é únicamente para que o señor Lorenzo, o outro Lorenzo, Miguel Lorenzo, se faga fotografía co señor Rodríguez. Non ten outra intención, porque eses fondos deberían estar focalizados, tal e como din os convenios de transición xusta, tal como di a orden do Ministerio de Facenda, nas zonas de transición xusta. Non nos faga comulgar vostede con rodas de muiño, porque isto é mentira. O que vostede dixo aquí é tratativamente mentira. Sí que é, non dé a cabeza. Pero, bueno, eu entendo que esas órdenes do señor Tellado de Madrid, de ter que enlamalo todo, pois hai que seguir a súa pé da legra. Creo que perdemos unha vez máis unha oportunidade de facer as cousas ben, perdemos unha vez máis unha oportunidade de ser consecuentes co que está pasando en 2 zonas importantes onde a destrucción do emprego está deixando un páramo industrial e un páramo social. Eu xa lo dixen outra vez nunha intervención aquí que tristemente vexo como o Concello das Pontes está seguindo a mesma liña que seguiu no momento da reconversión naval o Concello de Ferrol e vostedes o único que fan é sacarnos la condena. Nada máis e moitas gracias. A emenda que non lle escoita é aceptada.